Ao entro do chocalheiro, que não deixas assentarem as mocinhas ao solheiro. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Que no monte é que estou bem, que no monte é que estou bem. Bueno, hola, eu son Carlos Ares. Despois desta breve introducción musical a cargo neste do CK Afonso, esta canción Moda Ventrudo, que ademais pois consideraba que miña moi a caída o tema porque imos falar do entroido no Brasil colonial e as súas semellanzas co entroido ourensán. Realmente pois imos falar bastante da influencia portuguesa tanto no entroido do Brasil como do que despois nos chegou tamén a nós. Decir, por outra banda, que unha vez máis estou moi agradecido de formar parte do elenco destas jornadas de Entroido de Galiza que un ano máis organiza a Sociedade Antropolóxica Galega, a SAGA. Verdadeiramente unha sociedade, unha asociación coa que me sinto moi identificado e sempre, por suposto, me gusta ser partícipe. Así que, se vos parece, pois vamos a entrar no contido do que vai a ser o meu relatorio de hoxe. Quero falarvos pois dese entrudo que celebraban no Brasil colonial. É unha etapa deste país, bueno, como poña aí comprendida entre os primeiros anos do século XVI e ata 1822, que cando chegou a parte do Imperio. Temos aquí, bueno, aquí amoso un mapa da época. Bueno, que a chegada da presenza da colonización portuguesa, pois como sempre, cada vez que un pobo chega a outro, pois leva unha parte dos seus costumes, as súas tradicións, que acaban tendo impacto pois na propia poboación que ali estaba asentada. En este caso, pois o que é a parte do entrudo que eu quero tocar e quero reseñar, pois tivo moito impacto especialmente na poboación escrava, tanto nos escravos que fixeron ali como nos que trouxeron os portugueses os que foron traendo de África. Neste entrudo, podemos decir que, bueno, foi a primeira denominación co que coñeceron a esta festa, que ademais, bueno, estaba oficiada, disfrutaban dela a poboación en xeral, tanto, despois o veremos con máis detemento, pero bueno, tanto a poboación esclavos, personas libres pero de baixo estatus social, así como as clases máis altas, as élites, cunha serie de diferencias que iremos vendo. Temos a sorte de que quedaron documentadas diferentes artistas, pois deixaron documentada estas celebracións e gracias a eso, bueno, pues se pode facer un estudio un pouco máis pormenorizado e vendo un pouco como eran os rituais que eles seguían. Unha vez que rematou esta etapa e chegou no 1822 a parte do Brasil Imperio, bueno, pues hubo os novos poderes, as elites, os novos gobernos quixeron afastar, digamos, un pouco todo o que tiña relación coa herdanza que deixaran os portugueses, un pouco por rachar, por cambiar de época. O que quixeron foi, intentaron por todos os medios facer que este forma de entrudo, esta forma de facer entrudo, pois que desaparecera. Que tamén explicaremos máis adiante, isto simplemente a nivel introductorio. Bueno, foi desaparecendo, como digo, nesta época, e foi virando pois ao que coñecemos o carnaval de hoxe, con esas escolas de samba, esos sambódromos desfilando, que nada ten que ver, que tamén tocarei ao final a modo de, digamos, de reflexión. Eles, nesta época, facían o que chamaban o xogo de entrudo, que ademais, como comentaba antes, pois tiña diferencias nas celebracións
dependendo do estatus social. Por unha banda estaba a poboación escrava, e digamos a poboación por así dominala libre, pero de baixos recursos, e polo outro estaba a alta sociedade. Todos o disfrutaban na rúa, pero a alta sociedade se reservaba tamén para sí, pois facelo en eses bailes de salao, que se chamaban eses bailes de salón, privados, porque eles non se querían misturar coa baixa sociedade, digamos, por así entendela, xente de menos estatus do que eles tiñan. E, ademais, cando o facían nas rúas, pois tamén o facían en rúas afastadas para non mezclarse con eles, salvo para telos ao seu servicio, para que lle foran facendo acopio do que necesitaban para facer a festa, e que logo tamén iremos vendo. Tiña esta festa lugar, pois eles chamaban o período Gordo Entrudo, curioso, porque tamén, por exemplo, na zona de Viana do Bolo, que sería a primeira feira o domingo, antes do inicio da cuaresma, do mércores de cinza, tamén se chama Domingo Gordo. Esa primeira feira, segunda feira e terza feira, pois eran os días nos que eles disfrutaban. Días nos que salían á rúa e, como decía, pois tamén había festas privadas nos salóns. E, ademais, bueno, cabe reseñar que esta sempre se facía cando remataban as xornadas, as duras xornadas laborais a que eran sometida a población escrava, en moitos dos casos en horarios restringidos donde os xefes ou as elites pois lle permitían a esta población que poderan disfrutar. O sea, non só lle marcaban o tramo do día, digamos, en que podían facelo, senón tamén que lle acotaban o tempo. E, bueno, pois esta xente, sobre todo os escravos, pois salían á rúa para disfrutar o que é a transgresión do entroido, e, por suposto, a música que está moi misturada en todo o que é o ciclo de entroido. Salían pois tocando marimbas ou instrumentos de percusión como son as atabaques ou as tambumbas. E agora, para explicar un pouquiño en que consistía este xogo do entrudo, o jogo do entrudo, como decían eles, bueno, pois pensei que sería bo facela con esta imaxe. Está unha litografía titulada Escena de Carnaval, de Jean-Baptiste Debret, que el foi un artista francés que documentou perfectamente estas festas finales do 17 e principios do 18. Entonces, aquí me vou a parar en diferentes temas que vos vou ir remarcando para que vexades un pouco en que consistía esta festa. Bueno, como vedes, a situación espacial pois é nunha das rúas do lugar, e aí están disfrutando con diferentes, e aquí que se ve moi ben igual todo o que facían. Vemos que estamos falando neste caso, bueno, a poboación escrava, vemos que toda a xente pois, son negros, e están disfrutando en todo. E aí vemos nesta primeira das zonas que marco, esta muller ten na man o que eles chamaban o xogar o entudo, que son os limóns de cheiro. É dicir, eles o que facían é collían limóns, os sumersían eles quentaban cera, entonces os sumersían e facían unha película que digamos que quedaba o molde do limón. Despois abrían eso, extraían o limón e lle quedaba para enchelo. O enchían, en principio, pois de auga perfumada, tamén pois co mesmo aroma de limón, e tamén noutros casos pois con lama, incluso con ouriños e con produtos que lle deran un mal cheiro. E o que facían era tirarse uns aos outros. Bueno, nunhas escenas pois que nos poden lembrar perfectamente, aquí vou empezar xa tamén un pouco cas analoxías con todo o Ensán, pois nos pode lembrar un pouco que se fai nas farrapadas, por exemplo, no Luz de Laza, onde tamén se está tirando a xente eses farrapos untados en diferentes cousas uns aos outros. Entón, esa sería a primeira parte da festa, que, como veremos tamén despois, non só era exclusiva desta poboación, senón que as elites tamén o facían, pero eles, obviamente, só utilizaban o que era auga perfumada. A segunda das partes, pois, son as fariñadas. Como vemos aí, ese home está botando fariña a esa muller, nunha batalla que tamén sempre era por sexos. Isto, bueno, pois, corresponde fala destos rituais de fertilidade, non? Donde os homes e as mulleres se unen e, digamos, que se acercan máis que nunca nestas festas de entroido. Fariñadas que nos lembran, por exemplo, pois as que temos en Viana do Bolo, que despois tamén vos porei algunha imaxe.
este feito de botar fariña, aparte desa forma de interactuar o home a muller e estar máis preto, pois tamén nos fala un pouco do meu punto de vista, do ritual de fertilidade non só nas persoas, senón tamén nos campos, porque, bueno, botar fariña é como estar esparexendo semente para que a terra pois produza bueno, pois ese inverno que está presente, remate, que veña o sol e que emerxa todo o que hai debaixo da terra esperando para nacer. Digamos que sería como estar sementando. Outro dos apartados que tamén falaba neste xogo de Entrudo, pois era, bueno, esos aparellos que eles tiñan, que se verá en diferentes imaxes que vos vou ir poñendo, donde eles o que facían era botar auga, facían verdadeiras batallas de auga uns cos outros para mollarse, bueno, pois todo o que é este ambiente de festivo e de transgresión. Despois tamén temos como esta persona sempre era a población escrava a que se encargaba de suministrar o que son os limóis do xogo. Aí temos esa persona como é a que os ten feitos e outros que van collendo para tirar. Incluso vemos que ten aquí debaixo outra cestiña que eso ben podería ser, no meu punto de vista, despois tamén o tocaremos tamén, o que forma parte da gastronomía desta festa, que tamén iba asociada, como sucede en todo o ciclo tamén na provincia ourensada, que me quero centrar tamén, e son, efectivamente, bueno, unhos docetos que falarei e que tamén eran únicamente feitos e postos en circulación por a poboación esclava. E, por último, pois temos aí tamén, nesta marxe dereito, pois outra persona que leva máis limóis para facer o xogo. Digamos, por iso eu entendo que esta imaxe é moi significativa de todo en que consistía ese ambiente. Bueno, vemos ali no fondo da rúa tamén, pois tamén máis xente que leva na cachola pois máis bolas, porque isto era unha auténtica, bueno, era o que facían. E o que vos comentaba, bueno, pois que nos lembra perfectamente pois esa Plaza da Picota en Laza, nas Farrapadas, ou esa Praza Maior de Viana do Bolo nas Fariñadas. Aquí temos outra imaxe da época, donde aquí vemos as elites como están disfrutando da festa, non se mesturan con esos estatus que les denominaban inferiores. Vemos aí tamén nesa parte superior como dende arriba tiran bolas e tiran auga, porque eles só xogaban con auga ou bolas perfumadas, e aquí tamén pois os mesmos aparellos que utilizaban para botar a auga, que, bueno, ben podía ser que se estaban pois, como sulfatando uns aos outros. Aquí temos outra das imaxes, onde tamén vemos aquí abaixo botando auga e xogando cas bolas perfumadas uns e outros, e, bueno, aquí nunha especie dunha carroza que despois tamén explicarei, que isto é un pouco unha alegoría desta festa. Vemos o tumulto, bueno, pois o que é o Entroido sempre, non? Unha festa donde todo o mundo participa, donde todo o mundo quere estar e que se enche de jolgorio, diversión e, sobre todo, moita transgresión. Outra imaxe máis, donde aquí, bueno, pues tamén vemos aí nesa parte alta como están xogando, aí como están botando auga, isto xa directamente, bueno, coas serras, van botando. É unha parte moi importante, aquí vemos o que decía antes, sempre hai unha persona dese estatus máis baixo, digamos, que o que lle vai suministrando as boliñas para que eses limóns, para que les xoguen. E que se produce unha situación que se produce tanto na rúa como nas festas que facían de Salonda, que tamén vos comentei, e que, como vemos, bueno, pues aí están tamén botando auga co mesmo aparello, aí están botando as bolas, e aquí temos neste lado como é unha persona, bueno, parece ser unha das escravas, pois como lles vai surtindo de todas esas bolas que les necesitan para xogar. Bueno, é unha situación que se repite bastante e veremos a influencia que iba tendo, bueno, pues, todos estos señores, digamos, como llevan permitindo a un xogar, pero aos outros, digamos, que esta festa de Entrudo, pues, para eles o que era unha, digamos, unha sobrecarga de traballo, porque tamén tiña que estar ao servizo, mentras, obviamente, os outros se estaban divertindo. E aquí temos, bueno, isto é un baile de máscaras no Teatro Lírico de Río de Xaneiro, é unha obra de Graf de 1883,
donde vemos pois como tamén, a parte das festas e do xogo do entroido, pois estas elites xa se enmascaraban e xa se poñan, bueno, distintos traxes e disfrutaban desas festas super privadas e super elitistas xa para aquela época donde disfrutaban do entroido, pois sempre pois afastados, intramuros, do que era a poboación esclava co que non se querían absolutamente misturar para nada, nada máis que, bueno, pois para darlle honra. E así, pois despois de todo isto que chegamos foi bueno, pois chegamos ao fin do ciclo, non? Un pouco que o que comentaba antes, coa chegada do Brasil Imperio, que, bueno, foi 1822-1889, bueno, pasou por diferentes etapas que non ven o caso comentar a vida, digamos, política de Brasil ata chegar á actual situación que teñen hoxe. Bueno, pois despois do Brasil colonial, pois foron sucedéndose diferentes cousas que foron facendo que este xogo do entrudo, esta manifestación tan, bueno, tan boa dentro do meu punto de vista, tan de improvisación, que ao final o que é o entroido, pois fora rematando e, bueno, empezaran a aparecer pois sociedades do carnaval, a primeira foi en Río de Xaneiro, con as unidades carnavalescas, donde tentaban pois que todo estuvera máis estruturado, todo con ordes, facendo nacer, pois, bueno, diferentes comitivas, diferentes grupos de persoas, bueno, que se xuntaban en corsos, as festas de salón denominadas ranchos, os cordóis, os folións, que falan tamén, os blocos, e as actuais escolas de samba, onde xa todo, bueno, xa non reinaba tanta improvisación, xa todos estaban seguindo un patrón, música orquestada, coreografías, é dicir, xa todo estaba de outro xeito, todos vestidos máis ou menos acorde pois ao tema que foran facendo, digamos, pois un desfile dos que se pode ver agora pois en diferentes sitios esos desfiles de comparsas e charangas que vemos, bueno, que foron un pouco pois desfacendo o que era o sentir dese xogo de entrudo do que estiven falando. En esto, na primeira parte, pois tuvo un papel moi importante a prensa, porque cando chegou a parte do imperio, bueno, o que querían era, como comentaba antes, rachar con todo o que cheirara a portugués e todas o que fora desas rituais que facían a escravitude. Bueno, xa poño aí, falaban do entrudo como unha festa salvaxe, bueno, pues decían que era unha festa que non era cristiá, que provocaba desorde, que provocaba incluso artigos que dicen que provocaba mortes, que a xente que o facía que vivía no eterno pecado, é dicir, entón eso que empezaron a facer foi unha campaña de prensa, como por exemplo, bueno, aquí destaquei dúas ou tres, a folliña de Almanac, en Recife, 2 de febrero de 1858, isto sí que me gustaría lelo literalmente, pon expresamente prohibida a brincadeira do entrudo con agua, limón, lama, frutas podres e cualquier outro obxecto. As máscaras non poden ser usadas en carácter alusivo á religión. Os esclavos non poden usar máscaras, as máscaras só poden andar polas rúas ata as 8 da noite. É dicir, aquí xa empezan a dicir que poñen un horario, digamos un toque de queda para esas manifestacións festivas e ademais, pues, bueno, xa non se podía facer alusión a a religión, ¿no? Que empezaba a dominalo e a ter esa forza por detrás que lle axudaba a poder facer estas sometemento da poboación. En 1905, pois outro, Fer Cristiá, pois un comisario, saca unha normativa que é moi extensa, pero bueno, quixen reseñar que proíbe expresamente, baixo pena de prisión, andar enmascarado despois das 8 da noite, non? Un pouco abondando no mesmo. E por último, tamén en 1905, o evolucionista publica que bueno, pues, os peligrosos festexos do carnaval, que é unha fonte de situación, de época de loucura sin nome, que debaixo dos traxes simbólicos e dunha vela máscara, pois que se oculta unha alma, bueno, pues que a verdade que é moi curioso, non? Que pode levar a crimes, a personificada nun ente ávido de sensualidade, levantando tal vez o seu da familia a deshonra e a miseria, é dicir, que quen xogaba eso, pois, quen facía o xogo de intrudo, pois esta podía levar a familia a miseria, que es podía deshonrar, e que, bueno, para salvar todo eso, pois que non se preocuparan, que les tiñan a solución, e entón, para os fieis, pois, do orde católico, pois, chegaba a Santa Coresma, é dicir, tratar de facer campañas para que se deixara de facer ese prohibira o xogo de intrudo do que estábamos falando.
total, bueno, pois o que facía esa poboación pois era xuntarse pois bueno, pues danzas de carnaval como esta que podemos ver no estado de Alagoas. Que realmente, bueno, pues lo que facían era divertirse, pero sin máis, ademais se divertían entre eles, pero bueno, xa sabemos como son estos resímenes e o que tentaban era de facer que non poideran disfrutar desto, algo que tamén pues, pasou na provincia de Ourense nas épocas da ditadura, onde tamén se empezaron a prohibir a festa e quedou reducida casi a entorno familiar e poder facelo pois as escondidas e, bueno, co tempo foi sendo recuperada e algunhas dos entroidos pois xa non volveron a ser recuperados e outros sí, e outros pois están en proceso porque están proliferando ahora moitas festas que están sendo recuperadas outra vez, o cal, bueno, pois digamos que engade novas posibilidades a este folclore de entroido que hai na provincia de Ourense. E de todos esas comitivas que vos falaba antes, bueno, pois gustaría pasar para nos folións, porque, bueno, pareceme interesante porque sí que a terra ourensa pois, é terra de folións tamén. Aí temos bueno, isto sería un folión, está unha imaxe da época onde iban tocando percusión, e, bueno, folión, digamos que ven do termo portugués, precisamente, folía, que nos fala dunha danza no que iban tocando percusión cun ritmo, bueno, ritmos digamos que acompasados, pero monótonos, porque sempre eran ritmos moi repetitivos, que ademais engadían, bueno, pues que no caso das folías, pois un home levaba enriba a outro vestido de muller. Estes ritmos, esa forma de tocar repetitiva, pois é a que se produce agora nos folios de moitos lugares de Ourense, que nos estoy poniendo, donde son repetitivos, cada aldea ten a súa que distingue, como aquí tiñan estes folios, estas agrupacións, cada un tiña o seu toque, e que o iban poñendo así. O dicionario da Real Academia da Lingua Galega pois fálanos de folión como unha manifestación festiva e, bueno, deixa para ela pois sinónimos como esmorga, troula, carallada incluso, non? Aparece no dicionario. E tamén a nivel simbólico, pois hai autores que falan do folión, ese toque de bombo, ese pum, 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 bueno, pois que podería lembrar os latexos do corazón digamos, do bebé que ainda durme dentro do útero materno, non? Entón nos falía, tamén nos entroncaría con eses rituales de, de creación, ¿no? De facer, de crear vida, que é o que se busca neste ciclo de procreación. Bueno, entonces estes follos pues, nos podemos verlos na provincia pois en aldeas de Manzaneda, Viana do Bolo, pois isto como por exemplo que unhas aldeas de Vilariño de Conso, as noites de folión se lume de Laza ou en aldeas do Concello de Agudiña como este particular que é de Carnacero da Serra. É dicir, unha manifestación que bueno, todo indica que saliu de Portugal a través dese término, bueno, folía xa é un termo que está datado e que din que esas danzas que xa se podían ver no século XV. Bueno, pues a partir de aí foron chegando, dixeron así pronto en Brasil e, por suposto, tamén, sobre todo nesta zona ourensa que está tan preto de Portugal, porque ao final, o que comentaba ao principio, pois hai moita trascendencia, os portugueses pois deixaron a súa pegada en todo isto, tanto entendo no Brasil como na Galiza en xeral e na provincia de Ourense en particular. Decir tamén que estes folións ou todas estas, bueno, estas formacións das que falaba antes, dos corsos, dos blocos, bueno, pois iban danzando, aquela improvisación da que se falaba no xogo de Entrudo desapareceu, danzaban pois cos seus instrumentos e sempre dirixidos por un mestre, non? Que era quen lle daba as ordes. Aquí temos outra imaxe daquela época, donde vemos bueno, as persoas disfrutando, sabemos todos máis ou menos caracterizados e seguindo, bueno, uns parámetros, non? Que diferenciaba a cada grupo. Esa forma de ir seguindo a un mestre, pois temos, por exemplo, na comparsa de Viana do Bolo, onde tamén que aparece en primeiro plano,
mirando cara a cámara do fotógrafo, pois é o director que o que dirixe a comparsa e o que lle marca os ritmos, os inicios, os finais. É dicir, un pouco se repiten estes rituais de música con moito colorido, onde, bueno, significando a primavera e tratando de chamar a alegría da xente que está, bueno, para que non sucumban os fríos poderes do inverno. Despois, bueno, todas esta influencia que deixara, esa pegada, ainda que xa estamos noutra época, pero que deixara ese xogo do entrudo, esa forma de sentir o entroido, pois tamén bueno, foi derivando pois na proliferación dos oficios, non? Das carrozas que facían e que engalanaban esos carros e que facían que a xente disfrutara fora participando nos desfiles. Isto en Carnaval en 1906, en Mazalló, esta foto de Luz Lavener. Bueno, pois algo así temos tamén, xa de 20 anos despois, pois tamén en máis ou menos a mesma escena que se repite nos reinados de Viana do Bolo. Os reinados, eses xoves de comadres e de compadres, onde as nenas e nenos nos colexios elexían o seu rei e a súa reiña de galos, que despois iban con eles cantando polas rúas e despois para facer rematar acabando a corrida do galo, como todos sabemos, o galo que acababa sendo regalado aos mestres. Eses reis de galos, pois, bueno, como vemos, casi se repite a escena. E aquí temos pois, un cordao de Río de Xaneiro en 1926, o mismo ano do que se estaba producindo, como vistedes antes en Viana do Bolo. Bueno, aí vemos a xente pois máis ou menos todos ataviados do mesmo xeito, bueno, pois seguindo ese parámetro de onde xa as cousas estaban premeditadas, todo se cociñaba antes para despois salir a correr entroido, o que foi derivando e o que peligrosamente está derivando tamén en moitos lugares da provincia de Ourense, onde se están proliferando pois desfiles que deixan máis ben pouco a improvisación. Aí vemos, bueno, esa poboación como tamén aparecen xigantes e bonecos, como en Macelló, por aquelas épocas. Estos son tamén, bueno, restos que foron quedando desas improvisacións e que, por exemplo, os temos, bueno, os que desfilan co fulón da camiceira en Tribes. Este é un desfile na Plaza Maior de Viana do Bolo no Domingo Gordo. Vemos que, bueno, son figuras que se repiten, como digo, por esa influencia que tamén estas máscaras, bueno, pues chegaron dos escravos africanos que os portugueses levaron, non? Os portugueses pois facían, esta población escrava, falaban que facían máscaras que ostentaran, bueno, os que buscaban estar, digamos, máis cerca dos deuses, non? Convertirse neses seres liminais como as máscaras que temos agora. As facían en madeira, outros materiais, como comentaba, pois trataban de ser bueno, ese elo intermedio na cadea entre o humano e o divino, entre o aquén e o alén. Entón, bueno, pois con eso esta población africana pois tentaban, como digo, de chegar aos deuses, e así puderon chegar, por exemplo, a Brasil, pois isto que son os morcegos, que son estos que teñen a lingua fora, que se acompañaban doutras máscaras, non? Isto, bueno, eu penso que estas máscaras o que máis todo tipo de máscaras, non? Cando falamos especificamente de máscaras, personaxes de entroido, mascaradas é outra cousa, desde o meu punto de vista, pero cando falamos de máscaras, pois falamos desos seres, como digo, liminais, con ese carácter de ausencia, que non interactúan, que non se relacionan, non falan, non se descubren, non amosan a súa identidade. Iso é o que os mantén nese digamos, escalafón un pouco máis alto, nese mundo liminal, donde quen acude a velos pois pensa que está pois falando pois prácticamente cos mesmos deuses. E quérame parar, bueno, para que vexades tamén esta máscara que acompaña a un dos morcegos, que a min pois me dá pois certa similitude a un boteiro característico de Viana do Bolo. Bueno, pois son cousas que nos fan ver que isto dentro da globalidade pois hai moitas máscaras que coinciden e moitas formas de ver o entroido. O profesor Mariño Ferro, no Dicionario Etnográfico de Galiza, pois fala do boteiro como, bueno, que dice que ven de Pedro Boteiro, desas calderas onde Pedro Boteiro
queimaba sen descanso as ánimas dos penados, e que enchía de réptiles, bueno, pues quizás por eso sexa que aparecen, como aparece aí na cara do goteiro, ese lagarto, e aparecen tamén serpes e outro tipo de réptiles que digamos que son, bueno, escenificacións que sempre teñen que ver un pouco cos mundos demoníacos. E que tamén outra xente fala, pois que son esos seres, esos animais que poden danar as colleitas e que se poñen aí na careta do goteiro un pouco para que ese ser liminal, ese ser todopoderoso, pois leve aí e pode ir acabando con eles para que non se perdan esas colleitas, non? Máis dos rituales de fertilidade nas terras. Unha parte moi importante tamén neste entroido brasileiro pois é a presenza do boi. O boi é un animal que ten unha alta simboloxía que aparece moito no entroido, porque, bueno, digamos que comparado en termos de potencia co sol. Entón, o sol, os rituais de entroido que buscan é que chegue o sol canto antes, que salga e que procree, que dote todo de vida. Entón, sacar o boi, digamos que sería como sacar o sol. E así aparece pois, en estados da zona norte, como un costeiro como Maranhão ou na zona do Amazonas, pois a mascarada do Bumba Meu Boi, que ese boi guiado tamén por unha persoa, a parte humana, eu este chamo mascarada porque mistura a parte humana con parte animal. Eu, dentro da miña liña de investigación, pois trato sempre de velo así e lle chamo mascaradas. É a denominación que eu considero máis, que está máis axeitada para isto. Bueno, ese boi, no seu ritual, pois ese boi morre e despois resucita, non? Entón, bueno, pois ese sol que morre o inverno, pero que despois volve a resucitar e que volve, digamos, que volve a sair o sol para todos. Entón, as súas escenificacións, pois o boi cae morto e o rato resucita, que é exactamente o mesmo que sucede coa mascarada da mula e o maragato en Viana do Bolo, onde esa mula tamén, despois de facer o seu ritual, pois cae o chan e tamén morre e é resucitada por unha persoa que chega, lle dá, neste caso, esas sopas de burro cansón e, bueno, algo de viño, digamos que se mete a parte cómica, pero tamén ese viño que chega tamén da terra, non? E tamén resucita, bueno, pois é máis ou menos o mesmo ritual. E despois na provincia de Ourense pois temos, bueno, pues manifestacións pois como Toro do Toireiro que podemos ver en zonas de Manzaneda, con Bidueira ou tamén en Tribes. Ou incluso, pois, bueno, como o Touro e o Xigante que temos na aldea de Celavente no concello de O Bolo. Digamos que o boi está moi representado porque digamos que é o sol. Entón, o que vos comentaba, necesítase que saia o sol, entón aparecen moitos bois. Temos tamén, por exemplo, no estado de Pará, que está ubicado entre os dous estados anteriores, pois aparece tamén o boi tinga, outro boi máis. Como digo, está moi presente esta mascarada, e, bueno, para que vexades representacións similares que hai no entroido ourensán, tanto de boi como vaca, bueno, pois temos aí os puximos cantos de boi de Tribes, a Morena en Matamá, o boi en Mandín no concello de Verín, a Amarela en Maceda, a Morena en Castro de Laza, bueno, Morena en Laza, Rubia Vilar de Bos, o Touro en Bidueira, a vaca en Sande, a vaca loura no Barco, que está perdida, o Touro de Celavente, Touro Petín, o Touro de Xinzo de Limia, a vaca de Petín, a vaca do Entroido de Campo de Cerros, e no lateral puxen os dous bois, non? O boi da Veiga e o boi de Baños. E como ve, bueno, pues estas imaxes están todas sobreimpresionadas sobre unha foto de precisamente do boi de Baños, unha foto que, xa así, dito sea de paso, pues foi un agasallo que me fixo para un traballo anterior o meu querido amigo Robert de la Torre, un fotógrafo etnográfico maravilloso desde o meu punto de vista, un dos mellores e cun traballo digno de que permanezca nunha exposición permanente por todo o que ten recollido. Bueno, pois quixen pasar nestos da Veiga porque a Veiga é un concello que está moi representado boi, non? Aí temos o boi da Veiga, ese intermedio, ese boi do Entruido en Valdín, que no martes de Entroido, cando xa está perdido, pero no martes de Entroido, cando tiñan un Entruido no medio dun prado,
e o queimaban, pois os bois do Entrullo corrían ao redor e, bueno, digamos que iban movendo esa terra ao prado para que, e das leiras, bueno, dos campos para que todo eso que había de baixo, pois, saíra para arriba en forma de froitos e de vida. Pois temos o boi de Baños, pero que despois tamén temos bois pois, en moitas das outras aldeas, como podedes ver aí. Eu de todos os meus estudios o sitio onde máis representación do boi vin foi na Veiga, e tamén que se compara moito con Brasil porque o Bumba Meu Boi pois, é unha mascarada que está presente en moitos sitios e ademais que calou diferentes mencións na cultura brasileira. Temos tamén en Pará, en Sacoetaro de Velas, aparece a vaca vella, que é outro dos elementos, bueno, hai unha manifestación cultural, aí a xente di que vaca vella eres todo o ano, un pouco é o que o sentir que levan. E como digo, pois na provincia de Ourense, como falaba antes, pois temos vacas no Entroido de Sande, Petín, Vilar de Bos, Campo de Cerros ou Matamá. É dicir, todos esta representación animais se repiten moito, están moi presentes aló no Brasil e tamén na provincia de Ourense. E continuando co boi, pois me contaba un amigo que ata os anos 80, pois que él tiña xogado con vexigas de boi en Río de Xaneiro. Bueno, que xa son de plástico, pero en todo caso, bueno, pues podemos decir que nos lembran pois as pantallas de Xinzo de Limia, o Peloto de Tameirón, e despois outros pinturas desaparecidos de personaxes en máscaras desaparecidas como o Peliqueiro e o Virre en Paradexil, en Sacar de Bois, o Momo en Balbuxán, no concello de Obolo, e a Botarga en Ribadavia, que tamén, bueno, pois iba provista dunha vexiga do boi e un látero. E, bueno, en todo caso, como digo, pois nos lembran esas vexigas neste caso, pois a imaxen que escollín pois foron as pantallas de Xinzo de Limia. Despois unha parte moi importante, como comentaba ao principio, nesa litografía que puña no inicio, bueno, pois é a parte da gastronomía, que chegou cos portugueses a Brasil e que se manteñen ainda hoxe no tempo e que tamén nos chegaron a nós. Estes son os sonos que elaboraba e vendía no xogo do Entrullo exclusivamente a población esclava, que eles eran os que o facían, e os fillos que nos lembran as nosas orellas, digamos que son os dous elementos máis, bueno, dos máis reseñables que aínda se conservan, é dicir, a gastronomía é unha parte moi importante, vai moi asociada á festa, aos ritos de comensalidade, a parte da festa ti sales a xogar Entroido, ti sales a festa, pero despois sempre se produce esa reunión o carón da mesa e do lume, donde, bueno, pues hai que facer esas enxentas de comida, digamos que comer unha mostra de amosar a túa saúde, non? Entón hai que comer, bueno, piparamenta, hai que ser, a xente pois se xunta nestas comidas e ademais nunha época de, bueno, pues, na provincia de Ourense, onde está moi presente a carne de porco, e que ademais despois chega a Coresma, onde chega esa abstinencia e, bueno, ainda hai quen pues, que non consume carne nesa época, entón, bueno, pues, nos ven de atrás esa costume de encherse ben para ser ao final cando entrada a Coresma, pois entrar nesa abstinencia e deixar de consumir este tipo de produtos. Porque ademais, bueno, dicir que todos, como decía, esta exageración en todo, pois tamén como non se vai facendo na gastronomía, nas comidas de Entroido. E por último, bueno, pois para rematar, quería facer unha reflexión final coa que me gustaría utilizar dúas imaxes. A primeira é esta, bueno, isto é un sambódromo. Isto, digamos que no que derivou todo aquelo de xogo do Entroido, aquelas boliñas que facían con moldes de cera, aquelas formas de botarse auga, de botarse fariña, aquela xente que despois das duras jornadas saía á rúa e sobre todo saía a improvisar, a facer unha festa onde había cousas marcadas, pero onde sobre todo reñaba a improvisación, bueno, a acabar nesto. Todo evoluciona, obviamente, bueno, pues isto que son, despois de pasando polos follois, os blocos, todo ese tipo de formacións, esas sociedades que se foron creando, pues remataron donde, bueno, pues xa nada está rendido a improvisación, que para mí é unha das partes máis importantes do Entroido.
aí todos desfilan vestidos igual, todos fan a mesma coreografía, aí non hai ninguén se equivoca nun paso. É dicir, como as cousas van evolucionando, isto agora, pues, bueno, está rendido, obviamente, isto é obviamente unha gran fonte seguramente de ingresos e de riqueza para o país, pero sí que se perdeu, dende o meu punto de vista, o que era a esencia do primeiro Entroido despois de tantos, de pasar esa serie de séculos que pasaron. Entón, bueno, mellor ou peor, pois iso é algo que deixo á vista de cada un poderá opinar. A min particularmente me gusta máis a improvisación que, bueno, que o entroido, digamos, enlatado, se se quere chamar, pero en todo caso son manifestacións distintas, pero cada un pois as disfruta. Así que quería deixar a miña reflexión neste sentido, porque, bueno, me parece importante ver de onde se ven e a onde se chegan, que son as cousas e que eran, non? Isto está pasando, pois, en moitos sitios onde incluso, bueno, están proliferando tamén pois todo ese tipo de mascaradas de reunións totalmente descontextualizadas, que eu participo delas e me gustan. Bueno, é unha forma de poder ver a mascarados que non podes ver normalmente porque tampouco o tempo che dá para poder ir a todos, pero bueno, deixa de ser unha especie de paso de modelos donde esas máscaras van facendo o seu desfile, van, no meu punto de vista, quizáis sobreactuando e se perde ese componente espacial de que a máscara ten que correr na súa aldea, por enriba da súa leira, e non, pois, o mellor, bueno, no caso de Ourense, pois, en inverno e con frío, e non, pois, o mellor nunha cidade no mes de maio con 30 ou 40 grados. Me parece que non ten moito sentido no aspecto do ritual e no aspecto da esencia do que simboliza o entroido. No aspecto de montar unha festa para que se poida ver e que sexa unha especie de pasarela, pois estamos no mismo que coa amosa imaxe. Obviamente non estou manifestando en contra deste tipo de manifestacións, pero sí que creo que deben existir, porque son bons, porque así a xente pode ver a gran variedade que hai, me parece moi ben que se organicen, pero, como digo, eu son dos que pensa que unha máscara é mellor ir a vela o seu lugar onde ela fai o seu ritual e onde sobre todo fai o que fai cada día do seu ciclo e non sobreactúa cando hai centos de personas mirando para eles. E a segunda das imaxes coa que quero facer outra reflexión, pois esta, non? Eu entroido, pois, chamo que é unha festa sen fronteiras. Eu o que fixen aquí hoxe foi comparar, pois, este entroido do Brasil, este entroido que empezaba no Brasil colonial e que foi medrando co paso do tempo, pero se podía facer unha comparativa de diferentes sitios, porque ao final todo é o mesmo. Cambian algún aspecto dos rituais, pero ao final os simbolismos e todo o que se busca ven sendo o mesmo nos ciclos de entroido. Entón, así vemos como se ve na imaxe, bueno, pois hai diferentes, tratei de atopar as imaxes así máis con máis semellanza para que se vexa pois que ao final eu fixen co Brasil, pero esta festa sin fronteiras pues, nos podería amosar analogías en calqueira punto donde se celebre sempre as atoparían. Bueno, así que con esto quero rematar esta ponencia. Agardo que fose que vos gustase. Aquí deixo, bueno, a fotografía, bibliografía e webografía, donde, bueno, por si alguén quere afrontar máis nos temas, pois poida pasarse un pouco por estes autores que eu estuve botando un ollo para preparar esta miña ponencia e estas webs. E, bueno, creo que a quen lle guste, pois que é moi interesante. E vos deixo aquí tamén, pois, bueno, o meu enderezo de correo electrónico, por se alguén quera unha dúda, unha operación, poñerse en contacto, tamén o enderezo da miña web personal, onde, bueno, amoso todos os meus traballos e onde podedes ver un pouco o que eu fago, sobre todo pois, nestes aspectos en xeral, pero tamén moi centralizado no entroido, que digamos que o que dende sempre máis levo traballado. Así que con isto me despido, agradecer unha vez máis, como non, a Saga por, como dicía ao inicio, facerme partícipe incluirme no elenco destas maravillosas xornadas que eu levo seguindo tantos anos e que creo que son moi necesarias. E nada, animarvos a que sigades así
esta foi a miña exposición que tratei de contar, agardo que servira para aprender un pouquiño e sobre todo para pasar un bo rato de entre ellos. Hasta loguiño.